Abóndase a Lola. Por quen se ten para vir aquí a xulgar a ninguén? Con que dereito? Por causa desa prenda que tiña por fillo, vimos de nos ver envoltos nunha morte que nunca buscamos. E aínda ten máis que decir. O morto pudo ser meu pai. Entra na casa e agárdame alí. Se non saben ter conta dos fillos, para que os teñen? Desculpen a miña filla. Está aínda moi alterada por todo o que pasou. O rapaz. Fillo, señora. Non era quen de ferir ninguén con intención. Facíao sen decatarse. Enredaba coa xente como si fósemos cousas. Eu teríame contentado cunha mirada comprensiva, cunha caricia piadosa, cun mimo. Pero o máis que arranquei de el foi ignorancia, risos. Busquei seus bicos durante meses, merquei roupa nova, fun á perruquería. Xoguei a ser amable, a lle facer notar o que sentía por el. Mesmo unha vez. Excepto a muller como penso entendelo. Díxenlle cunha rotundidade a que só me faltou abrirme de pernas, que o desexaba. Xa daquela sentín que nunca ninguén me tratara con tanto desprezo. Pero non o matei por iso. Esas mamonadas non levan a ningures. Señora, si é tan importante que o seu fillo teña sexo con el, colla do escaparate e léveo. Regálollo eu. Non, ese sexo non sae de aquí de ningunha das maneiras! Ti farás o que che eu diga! Esta vez non! Deixádeme en paz. Perdoen que me meta onde non me importa, pero postas así as cousas, Ese non queda máis aí. Ese conto coa araña pasma a vostede, pero non a este Menda. Vostede mirou estas mans deste tolleito. Son torponas, padecen do mismo mal que as pernas. E mirou o mostrador desa tenda, e alto demais para que este tolleito indecente puidese remontar a escopeta con tempo dabondo para darlle o miro onde lle dou. Vaian modo lanzao, non vai a ser que tropeces. E non volvas poñerme a man enriba. Pois mireis esas veces que me dé a gana. Quieta! Escóitame ben, fillo de puta. Nunca che tuve medo e non che vou ter agora nin a ti nin a ela. Ti nunca terías por qué por esa merda de caixa non tiñas por que matar a un home. E moito menos por ese puto saxo tenor. E o miro, señora, non tiña por que facerse pola brava nin cunha cousa nin coa outra. O saxo podía mercalo. E da caixa, gracias á lechona da túa filla podía dispoñer dela a capricho. Iso non é certo. Nunca me sacou un can. Non quere diga, veña, dispara, aquí agardas, un morto máis non importa. Lola! Por un cariño del eras quen de darlle a tenda toda. Eu non daría nin esta. Os meus son de balde, Lola. Se queres un, bota unha instancia canto antes. Teño unha comprida lista de espera. Antes prefería verme morta. E veraste, Lola, un día destes, como non lle poñas a tallo a ese ferruche que che aniña entre as pernas e que acabará roéndote toda. Ti deberías sabelo. Lola, Loliña, hai certas ferramentas que ou se usan ou acaban enferruxándose. Sóltame! Foi ela, sí? Pois claro que foi, non ve con que facilidade tira de escopeta. Fíxose cargo el, porque foi da policía. Alguén lle tería que quitar a escopeta a esta túzara. Primero que se chega a min mato. Vamos, Carme, saiamos de aquí, isto vai acabar nunha desgraza. Xa, é unha desgraza. Quedareime aquí para ver como roubas o saxo. Ai. Para lle dar contento a un impedido non é precisa unha profesional. Vale calqueira. Cala a boca, Lola. Mesmo a súa filla! Era mellor que ninguén. E a mellor prezo. Non lle volverás a sacar un can a meu pai mentras eu estea viva. Que non teña que repetircho, Lola. Que importa xa que o saiban ou non? Iso non os hará mellores ca nós. Pero poida que faga que nos prenda. Non, ninguén aquí vai facer porque as cousas deixen de estar como están. Que viu? Que fixo? A saber iso, el custoulle a vida. Por que pensa que lle custaría menos a vostede? Se non mo dis polas boas, terei que sacarcho polas malas e non querería. Non hai nada que descubrir, señora. Pois eu penso que sí. Virás comigo, policía? Señora! Sabía que non eras boa. Non podías sendo da miña caste. Pero nunca pensei que foses quen de chegar a tanto. Debín deixar que te prendesen. Non mereces mellor cousa. Non dis o mesmo cando calmo as túas quenturas. Quereu demais o meu fillo. Non morreu polo que viu, señora, senón polo que fixo. Entrou na trastenda sen chamar. Viume con el e todo o que se lle ocurreu facer foi rir na miña cara, nesa cara que nunca mirara de fronte, da que fuxía. Matalo, señora, non foi todo o que de poder que faría. O que eu querería, non telo coñecido nunca, ou ser quen do esquecer. Non me vou querer así, rapaz. Cada quen quere como sabe ou como pode. Pero xa é tarde para se lamentar por iso. Teño que coller ese saxo, Lola, enténdelo, non? Eu que impedirlo, señora. Unha cosa leva a outra. Pois cada unha que faga o que teña que facer. Se dá un paso máis cara aquí, mátoa. Faino. A quen lle importa? Ti hoxe non matas ninguén máis! Sóltame! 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 Ódiote, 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 ódiote! Ti hoxe non matas ninguén máis! Señora.